Para o Ateneo de Santiago, a verdade é que é unha satisfacción enorme servir de marco a presentación dun libro tan interesante como que presenta Enrique Monteagudo sobre o idioma galego baixo franquismo. Eu creo que resulta tamén emotivo por ser hoxe o 20 aniversario do pasamento de Carlos Casares, ese escritor que tanto ten feito tamén pola divulgación da nosa lingua, ¿no? Unha lingua que realmente é sobre a que repousa a maior parte da nosa identidade e que conservamos, mantivemos durante máis de mil anos, pasando por moitísimas vicisitudes, por problemas auténticamente terribles, como foron esos anos de medo do franquismo. E a pesar de eso, o galego sobrevive con bastante saúde, a pesar que neste momento, sobre todo as novas generacións, pois ven como de alguna forma decae a utilización do galego en determinados ámbitos. Algo terrible, posto que hai maior formación que a que tivemos os que non accedimos ao ensino en galego, ¿no? Pero evidentemente a lingua forma parte da nosa, non só da nosa identidade, sino da nosa riqueza cultural, e é unha obligación para todos os galegos mantela viva e evidentemente dándolle unha proyección de futuro un pouco na línea que Cunqueiro apuntaba, desas mil primaveras máis para o noso idioma. Temos hoxe con nos, además de Enrique Monteagudo, autor desta obra, catedrático de Filoloxía Galega e home que ten afondado no estudio da lingua, desde o seu carácter, incluso podríamos decir, sociopolítico-cultural, con publicacións anteriores que enlazan con esta obra, e ao seu lado a Marilar Alexandre, escritora tamén, profesora da Universidade de Santiago, traductora, autora de numerosísimos libros, e por outro lado a Lorenzo Prieto, cito para todos, que tamén é catedrático de Historia, un investigador que ten traballado fundamentalmente os temas da historia contemporánea e concretamente do franquismo, e que ademais se dá a circunstancia de que os tres son membros da Real Academia Galega, co cal creo que estamos ante personas que poden de alguna forma situar esta obra de investigación que ao mesmo tempo ten unha faceta, eu creo que moi interesante, de divulgación dos problemas esenciales da lingua. E nada máis, quedades en más de deles que nos farán, pois, lóxicamente, a presentación desta obra e a contextualización. Moitas gracias. Ben, pois, boa tarde. Grazas ao Ateneo por organizar este acto, e grazas a Enrique Monteagudo por pedirme que formase parte desta conversa, sobre todo tendo en conta que non son filóloga, escribo, pero a miña orixe está na ciencia. Grazas a Enrique por documentar a barbarie e a resistencia. Barbarie porque a represión da lingua, que forma parte da nosa memoria histórica, foi un acto de barbarie que, ao lado de outros do franquismo, como asasinatos, pois, ao mellor, algunhas persoas pode non revestir ese carácter. E grazas tamén a... Entón, falarei un pouco dos aspectos da barbarie e da resistencia.
Grazas tamén a Enrique por tecer neste libro un relato que debe ser compartido, un relato que debe ser parte dun diálogo, un relato no que non hai unha soa verdade, entre aspas, que para min sempre que hai unha verdade que se pretende única, pois ten doses de maniqueísmo, algo do que este libro intenta afastarse, e por, digamos, construir un relato que pretende un diálogo, non, pois, un relato no que hai algúns que foron heróis, entre aspas, e outros que foron traidores. Eu utilizo esta palabra mantenta porque é un termo que foi utilizado sobre estas cuestións, incluso referíndose a persoas que estiveron reprimidas, que perderon o seu traballo e que estiveron na cadea. Entón, documentar que a lingua galega foi reprimida vai rectificando esa versión de que o franquismo pois foi un oase de paz e concordia onde estaba prohibido os partidos comunistas, vamos a dicir así, os que tiñan unha fauce e un martelo na súa enseña, e non outras moitas cousas da vida, da nosa vida, da vida cotidiana. E fai isto con datos, e fai isto con datos, como pode ser datos da legislación, porque, por exemplo, cítase a Lei de Educación de 1945 e a prohibición de que estivese na educación a lingua galega, por suposto, o catalán e o euskara. Tamén a través de testemunhas de moitas persoas, pero de algunhas pois tan relevantes como Otero Pedrallo, Ramón Piñeiro, Jesús Alonso Montero, Ricardo Carballo Calero, Eduardo Blanco Amor, pois a través de correspondencias e documentos. E tamén isto, pois a xente que debido a unha idade pois vivimos ese período, sabemos que a censura era algo que ía moito máis alá da prohibición de determinados textos, e aquí falase de libros que non puideron ver a luz, que foron censurados ou que tiveron que ser publicados noutro lugar, incluso como Informe Dramático da Lingua Galega en Castelán, xa que non foi autorizado, senón tamén das asociacións culturais que foron tan importantes na resistencia. Mais as asociacións culturais, e un exemplo podía ser o que agora o Ateneo, que son permitidas a partir do 64, pois lembramos que as súas actividades tiñan que ser enviadas antes a censura, é dicir, un discurso, un texto que ia ser unha conferencia que ia ser pronunciada, así eu que estivese falando agora aquí, entón a censura tachaba non só iso, sino que ao fondo da sala había sentados uns señores que ian de paisano, pero que a verdade é que non nos enganaban a ninguén, e sabíamos que eran o que chamábamos a social, policías, e que en algún momento dado, se les parecía que a cousa estaba saíndose dos cauces, pois daban por clausurado o acto, e así foi incluso despois da morte de Franco, e isto era de moita máis entidade que unha charla as primeiras xornadas do ensino galego en Maceda, no que hai xente aquí como Víctor e Malos que estaban ali, entrou a Guardia Civil con metralletas a botarnos de ali. Claro, isto, o obxectivo, como documenta moi ben Enrique, se menciona varias veces, non era destruir ou acabar co galego, era a destrucción da identidade galega, a destrucción da identidade de Galicia. É dicir, isto era parte de un empeño destinado a isto, que non é novo durante o franquismo, pero intensifícase, como di el.
Quería comentar, realmente hay tantas cosas en el libro que voy a comentar algunos aspectos que para mí fueron significativos. Sabes, yo, que Tito tengo muchas más notas también. Un aspecto que seguramente conocedes, pero que llama atención, es que el galego, cuando comienza a dejarse que existan publicaciones en galego, pues limítase a poesía. O sea, a poesía puede ser apta para el galego, a narrativa menos, ya no digamos el ensayo. En esto hay un paralelo con la legitimidad atribuida a las mujeres escritoras. Pueden escribir poesía, a mí algo de narrativa, pero hay o ensayo, no. Ahí no. Entonces, o sea, vemos cómo dentro de todo eso pues hay como una jerarquía, ¿no? Claro, esto vos podéis decir, ah, es do franquismo, no, pasa ahora, ¿eh? O sea, que, en fin, no voy a dar nombres, aunque lo hacéis propaganda, pero hay xornais nos que uso galego, en un uso ritual, escriben en galego o día das letras galegas, ¿eh? O por lo menos van a portada, y o residual, algún autor, se permite autor escribir en galego, pero procurando cinguirse a la literatura, que por ejemplo, este no, que estoy pensando, que digo que no voy a decir no, pero todos sabéis que no se puede escribir de ciencias en galego, porque las ciencias no son para escribir en galego. También podría lembrar, pues, cuando El País, o sea, estamos hablando de un periódico progresista, no breve tiempo en que tuvo una parte del jornal que era de Galicia, en que los escritores que querían escribir allí, es decir, convidóse a algunos escritores, siempre que escribieran en castellán, una parte de Galicia. Otra cosa era un día a semana que sí que salía una cosa en galego. Entonces, digamos que, no puedo decir que estamos igual, pero digamos que hay algunos mecanismos que vemos que persisten, que continúan, o sea. Frente a esto, una cosa que está muy documentada en no libro, que a otra parte, es la resistencia. Si tenemos, o sea, o galego en la situación que tenemos, que sabemos que es difícil, pero los avances conseguironse por esa resistencia y por esas personas que en condiciones dificilísimas pues fueron chantando, chantando os esteos do que agora é a situación do galego. E entón, nesa apartado que moi poéticamente Quique chama a erva medra de noite, pois temos a creación de Galaxia en 1950. E a mí gustoume moito como define Enrique Galaxia, tomando un termo de Benedict Anderson, que bueno, seguramente algunos lo conocéis, como una persona que estudia las identidades nacionales, que se llama coalición de lectores. Coalición de lectores. Galaxia es un proyecto que aún se podría pensar que es un proyecto de literatura, pero también está muy documentado en el libro como un proyecto intelectual. Es un proyecto no que sí, trátase de recuperar autores como la asociación NOS, e de dar voz a nuevos y nuevos autores, pero también a producir ensayos, manuales, en fin, libros de todo tipo. Es decir, es, como dice Enrique, un grupo organizado para acción cultural. Y a mí, pues esto, lémbrame a Habermas, al filósofo Jürgen Habermas, cuando fala, o sea, de acción comunicativa y de organizarse para acción ciudadana. Junto o en relación con esto, este grupo galaxiado, que como sabedes, el presidente era Otero Pedrallo y los principales impulsores eran Francisco Fernández del Riego, Jaime Isla Couto y Ramón Piñeiro, luego pues de volver a Galicia, porque como también conocéis, en dúvida, fue condenado a 12 años de prisión, dos que al final cumplió 3, y
Carballo Calero é un dos representantes máis significativos e Carballo define creo que quere facer Galaxia, define como continuar a obra de Nós nun momento en que aínda pois non se pode decir pois o que queremos é pensarmos Galicia como unha nación, é dicir, está implícito, como di Montagudo no que di, pero non se pode decir. E algo que me chamou a atención, porque ademais coñezo de primeira man, é que Galaxia, non sabía até que punto, sustentouse en suscriptores, supoño que habría algunha suscriptora tamén, particulares. A min isto chamou a atención, sabía. Por que o sei de primeira man? Porque o pai do meu compañeiro, de Ramón López Facal, o médico Juan López de Toba, era suscriptor de Galaxia desde 1950. Entón, non sei exactamente até que ano, pero durante moitos anos recibiu todo o que publicaba Galaxia, e ali está na biblioteca. Entón, grazas a iso, que non eran moitos, porque segundo se di aquí eran 417, pero é que todos e todas moitas veces pois podemos contribuir a algo. E outro aspecto que conecta co que falaba antes da xerarquía e da poesía é que algunhas das cousas que reciben unha censura máis dura son as traducións, en concreto, unha traducción de filosofía, a traducción de Heidegger, non? Entón, pois isto, volvemos ao de antes, o galego, vale, se vostedes queren utilizarlo para a poesía, vale, pero non para traducir a Heidegger. Non era só isto, e non foi un camiño ni moito menos sinxelo, ou sen atrancos, porque Grial, que primeiro unha colección antes de ser revista, é suspendida en 1952. Como eran suspendidos moitísimas publicacións, ou sea, nese momento. E un dos primeiros empeños de Galaxia é pois publicar o dicionario de Eladio Rodríguez, que eu chamo dicionario de Don Eladio, e eu a ese dicionario tamén teño moitísima fe. Teño que decir que eu que agora utilizo, como utilizaredes todos vos, os dicionarios online, e se teño que consultar algo da RA, dos poucos que teño no andel, ao lado da miña mesa do ordenador, son os tres tomos, mira que ocupa bastante, do dicionario de Don Eladio, porque cando eu seguramente moita xente sabe aquí que son neofalantes 100%, porque son de Madrid, cheguei aquí os 25 anos sen saber galego, o que pasa que aprendino por inmersión en toda nesa casa que me referí antes, que era unha especie de caldeiro de Obélix, pago galego, e cando comecei a escribir, primeiro eran cousas de ciencias, que non había nada de ciencias naturais, de ciencias para a escola en galego, e despois literatura, pois había o dicionario aquel de Franco Grande e o dicionario de Don Eladio. Entón, houve veces que lín o dicionario, non para buscar algo, que collía o dicionario e lía, como se fose unha novela, pois grazas a Don Eladio, non? Por certo, que despois coméntase no momento en que se fala do rescate da RAE, como estaba tomada por xente que todo facía en castelán, coméntase o caso de Rodríguez Jordi, que creo que no libro non se di, pero era o fillo de Don Eladio, e supoño que foi unha das razóns por las que era académico, e como él nese momento pois intentaba promover a xente que escribía en castelán, non a xente que escribía en galego. Eu teño que decir que non lín moito de Rodríguez Jordi, pero por un artigo que fixen sobre as amas de leite nos relatos de Emilia Pardo Bazán, lín o seu discurso de ingreso, que é sobre Pardo Bazán e a maternidade en castelán, e ao final fai unha crítica durísima precisamente os relatos de Pardo Bazán sobre aleitar. Emilia fala moito disto, porque ademais ela aleitou os fillos. Entón di que como se pode falar disso de un modo que é vulgar e impúdico. En fin, este era Rodríguez Jordi. Pero xa viste como lle chama Otero Pedrallo, non é correspondente? Sí, sí, Otero Pedrallo tiña totalmente calado, pero en fin, era a xente que estaba na academia
en ese momento. Ben, avanzamos de da herba esta que medraba de noite, vou ir un pouco máis rápido, abrir camiños e as asociacións culturais que xa mencionei antes e o informe dramático. E tamén teño que dicir que eu lera dous libros en galego antes de vir aquí, que me levara Antón Beirascada a Madrid. O primeiro libro que merquei eu, bueno, e eses dous eran o de Beiras, o Atraso Económico de Galiza, a longa noite de Pedra, Celso Emilio. O primeiro que merquei foi as laranxas, máis laranxas de todas as laranxas, quero lembrarlo, ese que era o aniversario da morte de Carlos Casares. E o primeiro que merquei, e eu pensaba, o primeiro que merquei como ensayo era o informe dramático, é certo, pero o informe dramático, despois de cateime que estaba en castelán, na miña mente, pois estaba en galego. Entón, gromos da primavera. Gromos da primavera, pois a verdade é que eu lin esta última parte do libro pensando que aí ia encontrar aspectos positivos digamos, percorrer da lingua. Realmente, pois, segue habendo unha relación dos moitísimos atrancos que vai encontrando o galego no proceso de normalización, como é a resistencia que opuso a USC e en particular a Facultad de Filología a que se establecesen os estudos de galego, do que hai aquí xente que sabe, pois, moito máis que a mí. Entón, quería finalizar falando da importancia que ten, na miña opinión, o dispoñermos de datos. É dicir, cando falamos de que o galego foi reprimido e de que modo, aquí está documentado. Cando falamos dos primeiros intentos de las primeiras persoas que poñen a Asociación Cultural O Galo, en 1961, temos aquí a Salvador García Badaño, que formou parte de ese grupo, pois aquí está recollido. Entón, eu son unha persoa basicamente optimista, non vou facer un análise de como está a situación do galego, en un estudo hai un pouco da Real Academia, creo que todos que estamos aquí coñecemos a situación, mas eu creo que a conciencia lingüística e a conciencia do que é a identidade galega, mesmo entre persoas que non por iso pois teñen o galego como primeira lingua, cando falan, é algo que eu creo que algo se está movendo aí. E se algo se moverá no futuro, e se pode haber máis primaveras, que se refería antes José Ramón, depende de nós, depende de que sexamos capaces de formar eses grupos de acción. E como aquí hai xente nova que coñezo, que están nesas accións. Bueno, xa el dirá que non tan novo, pero Miro Villar, que desde o instituto de Trazo está facendo un labor impresionante para o galego, como moitos outros profesores e profesoras. É moito máis novo, porque aí non hago filoloxía. Daniel Chapela, que está por ali e é un activista da lingua, co Arquivo das Trasnas, pois eu creo que, seguindo a Gramsci, ainda que temos o pesimismo ese da razón, pero temos o optimismo da vontade. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois moi boa tarde, casi noite a todos e a todas. Sí, tiña aquí algunhas notas máis, pero espero non estenderme demasiado a pesar das miñas notas, que simplemente son para evitar bueno, para centrar un pouco o que quero decir, ¿no? Porque a verdade é que, claro, con este libro hai tanto que falar que hai que centrarse un pouco para non perder, ¿no? E encima xa é o segundo tomo de outro, pero é máis grosso, é máis, con máis páxinas. Bueno, eu quero agradecer o convite e estou encantado de estar aquí, en fin,
que é un bello amigo, pero ainda así tiña moita xente a quen convidar e agradecido que me convidara a mí, non? Estou encantado porque é unha obra magnífica e sobre todo necesaria, eso xa se dixo, non? Pero necesaria porque remira e rebusca pasados que son coñecidos, sí, pero que eu creo que los utiliza a pouco que o coñeza e a pouco que lea del libro para explicar presentes, non? Vivimos no presente, non vivimos no pasado. Por tanto, o pasado é un territorio desconhecido, que fala nunha lingua extraña, que, en fin, é unha selva para que temos que ter cartografías, e esta é unha cartografía do pasado. Pero, ainda así, o pasado sempre nos engaña. É un libro de historia social da lingua, que é, digamos, a opción e o enfoque que el fai, e tamén de glotopolítica, ¿no? Que é un palabro que explica moito, e que, sobre todo, explica a través de alguén que a mellor non coñecedes moitos e moitos de vós, pero que é un rapaz de Conxo, en fin, amigo noso, que está no CUNY en Nueva York, e que ten, digamos, influído, me parece tamén algo, ha chegado algunhas cousas interesantes, a mí polo menos, e supoño que mesmo ao propio Enrique, non? É un traballo literalmente monumental, efectivamente, o sea, é un monumento. Un monumento que podemos utilizar, ao que podemos ir, no que podemos atopar prácticamente de todo e documentado todo o que ten que ver coa persecución do galego e as dificultades para que o galego subsistise. A verdade é que, en fin, eu non sei de onde tira Enrique tanto tempo para escribir tanto. Sou comparable ao meu colega Núñez Seixas. Non coñezo a ninguén que escriba tanto, non tanto, pero logo de che. A ver, o libro aborda o que aconteceu e o que lle fixeron á lingua, ¿no? No franquismo. Pero o libro non quere ser nin memoria, nin lembranza. Quere ser un libro de historia. De feito, hai algo que di ao principio, cando fai os fundamentos metodolóxicos, e neso ten unha boa escola filolóxica, ¿no? Un montón de páxinas para explicar como vou decir o que vou decir, como vou abordar o que vou abordar, en que me baso, e cal é o meu punto de partida, os meus fundamentos epistemolóxicos, as fontes, etc., ¿no? Pero ao principio di que o libro remata nos 35, non sabía cando rematar. Claro, isto é importante, porque o franquismo non morre nos 35, ele non sabe, nós tamén. Pero el faino, porque di que a partir dese momento xa ten, non vamos dicir canta idade, pero xa ten idade para lembrarse como activista, como galeguista, como antifranquista, e polo tanto non quere trabucar memoria e historia, o cal é bastante importante e bastante fundamental, ¿no? El fai un análise desde, digamos, desde a posición da filoloxía, pero que vai alén de todo eso, para aportar e para construir unha explicación que non é opinada, é unha explicación que pode ser debatible e logo entraré en algunhas cuestións, pero que, como todo coñecemento que se precie dende a academia entendida como tal, o que fundamente, o que pretende un avance do coñecemento, e polo tanto ten que ser plural, e ten que ser discutible, e ten que ser democrática, porque senón non é no mundo de hoxe, non? Democrática en canto a debatible, precisamente, non? E iso é algo que tamén demostra no propio libro, é dicir, o libro está construído desa forma, non? E introduce moitos debates que teñen que ver con esa lógica. Iba a fazer un repaso ao índice, pero non o fago, porque efectivamente, se fa un repaso ao índice, xa non saio del, é tan longo, é tan extenso. Só, a propósito do índice, e empezo aquí xa a facer algún comentario dos que farei, poñer a vez Sargadelos e Grial non me parece comparable, efectivamente, e ten que ver co que direi despois, ¿no? Galaxia ocupa un espacio moi amplio e é un espacio fundamental, é imposible explicar, facer este libro sin de... E aí tamén a ventaxa é que Enrique coñece, xa publicou, de feito, este libro está construído tamén con traballos previos e con traballos previos modificados, el odio ao principio e tamén con bendecido, ¿no? Corregidos e aumentados, moi aumentados, sobre todo moi aumentados, ¿no? Pero por exemplo, bueno, é algo que me chamou a atención e que iba a facer algún comentario máis sobre índice, pero é algo que me chamou a atención. Alguns comentarios que me suscita o libro, que son moitos, escollín unhos cantos. Hoxe estamos, por desgraza, en bon momento, con isto da invasión rusa de Ucraína, para entender o que significa este libro. É dicir, este libro arrinca do ano 36. Arrinca de antes, ten unha pequena... Pero arrinca do ano 36. E convén recordar unha cousa, para entender tamén o contexto do libro, que é algo que permanentemente intenta o autor, ¿no? Contextualizar
No fondo eso que quero libro, situar a persecución da lingua galega, a razón da mesma, os intentos para salir dela e como chegamos a zona 35, ¿no? Pero digo que no lo 36 é importante ter en conta que había 27 partidos no Parlamento. 27. E que se pasa de 27 posicións políticas a dúas en moi pouco tempo e por culpa dun golpe de Estado. Digo que é difícil entendelo, porque todos sabemos moito daquelo, pero eso que estamos vendo en directo, desde o día 24 de febreiro, podemos entender como se pasa de moitas posicións e moitas opinións a dúas, ou a tres, ¿no? Porque a terceira España xa era algo, por certo, que perseguía o Servicio de Información Militar nos seus textos de finales do ano 36. Xa lle chamaba así. E a cuestión é que eu creo que ainda non demos conta, e este libro permite dar conta deso, do alcance histórico que tuvo aquelo e das repercusións que tuvo e ten hoxe. E ten hoxe, ¿no? De todas as diverxencias que xenerou aquel golpe de Estado feito en tempos do fascismo e todo o que provocou en nós. Eu creo que o libro que permite é ser conscientes, hoxe se fala moito de memoria histórica e efectivamente tamén é un libro de memoria e tamén é un libro que se corresponde coa lógica da memoria histórica, ¿no? Pero que consiste en eso, xunto coa historia, en saber por que hoxe temos algúns problemas que temos que non serían esos problemas sin toda esa historia de diverxencia. De diverxencia. Porque o que hai entre o 36 e o 45, bueno, hai non moitos sitios en toda Europa, en toda Europa continental, pero que hai entre o 45 e o 75, non. Só temos aquí. E en Portugal, pero de outra forma. En algún outro sitio, en Grecia, temporalmente. E eu creo que eso é, aí é a onde nos leva o libro. O recordo decía, ahora tamén agora Marilar, ¿no? E no sentido é moi importante. Todo o que aquelo provocou en nós, ¿no? E neste caso na lingua, ¿no? Eu creo que está moi ben. Desde o punto de vista, digamos, de algún comentario, non diría discrepante, pero sí de algún comentario para generar algún tipo de diálogo e de debate, ¿no? O libro marca parte da idea do nacionalcatolicismo, por exemplo, ¿no? Para caracterizar o régimen, e utiliza esa connotación ou esa definición que eu creo que é importante ter en conta a estas alturas, que efectivamente fixo moita fortuna. Todo mundo entende, parece que entendemos de que falamos cando falamos do nacionalcatolicismo, pero curiosamente agocha outra cousa que no libro está moi presente. Está moi presente, por exemplo, en todo o que se refire a Otero e ao que fai Otero e ao que lle fan a Otero, ¿no? Que é que o dominio político era falanxe, non era o nacional catolicismo. Eso era o adorno, era o palio, ¿no? E que eso está aí ata o CD, ademais, evidentemente. E iso que significa? Eso son formas, son ideologías, son posicións, son prácticas. As nacional católicas, en fin, forman parte dun complexo de 2000 anos. As do falanxismo forman parte de algo que nace no tempo do fascismo. E iso é importante diferenciarlo, ¿no? No mismo sentido, hai un concepto e un tempo que chamamos, en fin, ou se chamaba aperturismo, que tamén se manexa no libro, e se manexa, claro, porque non temos outra forma de explicar algunhas cousas, ¿no? Non temos outra forma de explicar por que se pode editar algúns libros de Galaxia, porque de pronto se pode dar un discurso en galego na universidade, porque bueno, pero aquel aperturismo ten sentido no pasado, pero non ten sentido no presente, non lle podemos chamar así, ¿no? Tiña sentido no contexto da dictadura, para que na viviste. Eu casi non a viví, bueno, tiña 14 anos cando morreu o vello. Pero é que non houve tal aperturismo. Visto desde hoxe non podemos entender eso. É práctico para entender que pasaban algunhas cousas, pero aperturismo era como lle chamaban eles mesmos o que facían. E o que facían, o facían para que o régime fora máis forte, para que seguira sendo máis forte, non para que ocurriera o que ocurriera. E por ali se colaba o que podía. Hai unha cita de Fraga que convén recordar e que está aquí. Do ano 67, Fraga era ministro de Información. Xa sei que pasou a historia como ministro de Turismo, pero era ministro de Información, ¿no? E tiña un gran colaborador man a man con él que decía o mesmo que él naquela época, logo dixo outras cousas, que se chamaba Cela. E a frase é a seguinte: hai que decir español e no castellano. El español é la lengua de todos,
se ha transformado ya, y aquí lo importante es ya, en la lengua de España. Lo importante es ya, porque efectivamente para un galego de Vilalba sabía que el español no existía, y que el castellán era o castelá, que era el idioma que falábamos que venían de Castela, ¿no? El maragato. Bueno, pues yo creo que esta frase, escogí una él, no sé si ha recordado a oír alguna vez, pero la frase está aquí, y me parece absolutamente reveladora de todo que enfía después, ¿no? Claro, ya sabemos que Fraga también fue presidente de la Xunta de Galicia, pero yo mismo, ¿eh? A ver, o aperturismo era a forma que tiñan, e é como lle chamaron tamén, porque era unha forma de salvación, os que intentaban, os protagonistas deste libro, e as protagonistas deste libro, ¿no? As que cantaban o Venceremos Nós, as que publicaban un libro, as que... Porque, claro, era unha forma, era como un alento, digo, estou non traducindo a tempos de hoxe, a xente que non viviu aquel, ¿no? Era como un alento dos que, para os que vivían o peso orwelliano, no que levaban vivindo desde o 36. Era puro Orwell, era puro... Orwell por algo estuvo aquí, non? Era puro Gran Hermano. Antes se falaba dos sociales e todas estas cosas que nos chaman moita atención, bueno, que todos coñecemos, aparentemente, pero cando logo as vemos nos arquivos, ten outra trascendencia, non? Se ha teño contado aquí alguna vez. Claro, non só o peso orwelliano, tamén o peso que eu chamo kafkiano, é dicir, os que foran perseguidos, non represaliados. A Igrexa sempre fala de persecución. Usemos esa denominación. Porque a xente era perseguida, e o galego era perseguido. Non era reprimido. A represión é unha cousa máis... En fin, ten un campo semántico moito máis amplo, non? E lembraba, sobre todo, as matanzas. É dicir, cando Otero Pedrallo, no ano 49, fala en galego, e lle cantan o Cara ao Sol, home, él solamente hai 13 anos que viu xente, amigos, tirados nas cunetas. 13 anos. Non estamos falando de algo que señamos capaces de entender. A mellor vendo as fotos de Ucrania e as imágenes de Ucraína, sí. Logo, outra cuestión que ten que ver con nacionalismo e a lingua. E é que o libro, aquí ofrece un debate moi interesante do meu punto de vista, non? E sobre todo moitísimos materiais, moitísimos argumentos e moitísimas análises, ¿no? Que a mí me fai chegar a alguna pregunta, ¿no? Es decir, en realidad a aposta nacionalizadora en castelán, en español, é unha aposta que non existe hasta Primo de Rivera. Eso non existe. Non existe tal cousa. Existe unha lógica do nacionalismo autoritario militar, que eso logo é o que se recupera e se acrecenta no franquismo despois do golpe, ¿no? Pero, en realidad, o interesante, a pesar do que se di, e isto pode ser motivo de discusión, é que non hai outra. Non hai unha proposta liberal forte de acabar coas linguas. Non existe eso. Pode haber alguén que o diga, pero non hai desde 1812, en fin, e hai un crego de Moraime que o explica e que foi recollido por Richard Herr nunha edición famosa, xa nos anos 20 do século XIX, a xente entende que todo o mundo vai seguir falando o que falaba e que esa posibilidad de ser francés é unha ilusión, ¿no? Pero que desde 1868 nunca houve ninguna proposta democrática no Estado español que non contemplara a diversidade territorial ou a diversidade cultural. Nunca, ninguna, hasta hoxe. E cada vez que alguén a cuestiona nunha lógica que non é liberal, sino todo o contrario. E iso é algo que non é, creo que non está dito no libro desta forma, pero que, desde logo, eu leo neste libro, ¿no? Nunca ninguén, hasta Primo de Rivera, meter a xente na cárcel, a oscuras na cárcel, por falar catalán e por misar en catalán. Eso non ocurrira nunca. Nunca. Outra cousa é que abierto había moitos cregos que falaran catalán, pero eso era por outra razón. A cuestión é a forza para que non se faga, ¿no? Digamos, a coerción. En no mesmo sentido, a inversa, e aquí resumo, en realidade, o galego non é un problema hasta que se convierte en parte dun proxecto político. E iso ocurre, pois, máis ou menos nos mesmos anos nos que se crea Ucraína por primeira vez, no ano 18, na primavera das nacións, cando se fai as Irmandades da Fala, cando se construye unha proposta política que recolle a lingua, pero que é unha proposta política.
Non avanzo máis neste asunto. Hai algo que o libro creo que trata ben, ainda que e analiza que a cuestión do papel dos emigrantes, pero aí tamén entrame unha cuestión, o sea, entrame unha pregunta que efectivamente eu creo que esta cuestión traballou bastante Núñez Seixas, traballara tamén Enrique Monteagudo, pero o papel dos emigrantes é ambivalente. Aquí están moi ben retratados, pero claro, é a emigración que se convirte en exilio, ¿no? E que é fundamental para que existamos hoxe, para que hoxe estemos falando aquí en galego. Sin eles sería imposible, mas son resistentes que había aquí. Pero desde 1850, e él tamén o di, pero eu creo que eso exige efectivamente que nos haga outro libro, ou que dirixa unha tese ou dúas ou tres outros temas, ¿no? Non todo ten que escribirlo él. Pero que desde 1850 o papel da emigración é moi curioso e moi ambivalente, que é o término que utiliza él, respecto do uso e do abandono do galego en todo Galicia. E iso hai que analizarlo de formas distintas según os períodos, porque xerce influencias diferentes, efectivamente. En fin, aquel bello conto do angazo, ¿no? do emigrante que non sabía o que era o angazo hasta que lle pegan os fuciños, de Charlón, é bastante chave, ¿no? Bueno, acabando xa, co libro dá moito que falar. Un asunto que o libro remexe moi ben, e que eu creo que aí ten que facer outro libro, necesariamente, pido yo aquí formalmente, é o asunto da moda do galego. Que eso se albizca no libro, pero creo que está pendente de ser enfocado así, ¿no? Unha das cousas que se ve no libro é que aquí todo o mundo foi neofalante. Aquí non hai non neofalantes intelectuais, salvo dous ou tres. Ferrín, Alonso Montero, todos. E claro, o problema é que aquí sí que enlaza con algo que nos preocupa moito a todos e moito a él, que é o futuro da lingua. E estamos vendo a morrer en directo. Eu estou vendo morrer con meus fillos, non a estou vendo reproducir, non? Non, nese sentido, a cuestión do galego construído polas élites está ben, pero as élites sempre teñen, e os intelectuais sempre teñen vocación de trascendencia, ¿no? A cuestión é que eso non construe un uso popular e extendido do galego. O que pasa é que aquí o que albisca e o que ve desde os anos 60 e 70, pero claro, ao parar nos 35 non se pode enfocar eso, é que, de alguna forma, o galego se convertiu nunha moda. Os estudantes viñan a Santiago e volvían a casa falando galego. E na casa dicían, pero ti que vas a aprender a Santiago? A cantos que conocedes, ou a vos mesmos, non vos pasou eso. É dicir, para enfocar eso, non podemos mirar só as élites. Temos que mirar o pop. O mundo popular. E eu creo que esa, para mí, a principal achega deste libro, ¿no? Que dice moito sobre isto. É dicir, como se puxo de moda o galego entre a mocidade? Aquí hai xente que fundou asociacións, que eran estudantes, ou que eran estudantes, que fixestes eso, ¿no? E que o fixestes dunha forma que pode ser imitada. Porque aí eu creo que está claro, visto o que nos pasou ata agora, con todas as demais claves que manexábamos, ¿no? Como se puxo de modo galego a tramocidade? E aquí temos tamén que a mellor enfocar outras cousas e mudar o relato. É dicir, estou vendo ao noso amigo Camilo, que sempre recordaba con razón, que aqueles autocolantes chamados aquelas pegatinas, ¿no? que fixeron a Agrupación Cultural de Vigo para poñer en todos os coches galego na escola, en galego xa, bueno, de pronto desaparecían, estaban en todas partes. Bueno, pois, que efecto tuvo aquelo que era puramente pop? Pois seguramente inmenso. A mí non podemos medirlo, ou non hai que nos reivindique, pero sí que hai que analizarlo. E vense na cabeza Moncho Reboiras. Por qué? Porque efectivamente todos ustedes, se acaba de publicar un libro, hai unha película, todos ustedes unha imaxe de Moncho Reboiras, pero non é eso, o pasado sempre minte. É un relato político de Moncho Reboiras. Moncho Reboiras, unha das cousas máis importantes que fixo, foi isto. Foi impulsar o Frente Cultural da UPG a partir do ano 73. Pero eso non está no relato. Claro que foi líder sindical, claro que empezou a montar o sindicato, pero no que tuvo éxito de verdade, cos seus 600, era ir de Ribadeo a Rivadavia, de Rivadavia a Redondela, de Redondela a Viveiro, de Viveiro. Eso foi o que fixo. Pero con eso non pasou a historia, curiosamente. Porque, como dixen ao principio, a historia é un país extraño,
un tempo que xa pasou, que todo o mundo pode manipular e do que se escolle o que quere. Pero, por sorte, este libro monumental, que había que escribir, e que era unha obriga que alguén asumiu, e por eso creo que tamén hai que felicitar a Enrique, obriga a pensar e a facer, e sobre todo a, digamos, a seguir aprendendo e a seguir imitando o que outros fixeron. Así que, sobre todo, parabéns. Moitas grazas. Antes decíase Buserán, cando era esta hora. Buserán. Pois Buserán, moitas grazas por estar aquí. Tamén os amigos e amigas que me dixeron que non podían vir, entre outros as Dolores Vilavedra, que non pode vir porque se encontra mal, pero Ramón Villares, a Xaquín Leiceaga, Ramón Lorenzo, e moitos amigos que por algunhas razóns non poden estar aquí. Pero agradezo sobre todo, evidentemente, as persoas que estades aquí, entre as que se encontran, pois, desde polo menos dous ex-profesores meus, ata moitos compañeiros da facultade, moitos compañeiros de moitas cousas, de militancias, de tarefas, do Instituto da Lingua, da facultade, da universidade, e incluso, milagre, algún alumno. Isto sí que é moi de resaltar. Eu vou ter que dicir, claro, un par de cousas, ¿no?, sobre o libro. Tamén o fío de algúns comentarios que se fixeron agora. Este libro foi posible por culpa da pandemia, grazas á pandemia. Realmente eu tiña tomado bastantes notas, tiña escrito algúns artigos que serviron bastante para unhas partes, traballo sobre Alonso Montero, sobre Piñeiro, sobre a Academia na posguerra, pero foi ese tempo que tiven de estar pechado na casa con esas notas e con un acceso a internet e con moitos recursos que hai a internet o que me deu vagar para poñerme a escribir isto e rematalo no verán cando xa podía ir a algún arquivo, hemeroteca, biblioteca e comezaban a abrir os que tiña que ir consultar algúns datos que me faltaban. Pero así e todo, pues, a oportunidade foi esa realmente para ter un poquinho de vagar para facelo. Pero era un libro que eu tiña pendente de alguna maneira na cabeza desde que fixen este outro que hoxe me confundín e trouxen este en vez de este para aquí, entre outras cosas ali tiña as notas para que a dicir hoxe que a Historia Social da Lingua Galega, que remato no ano 36 e no que digo remato no 36 porque o período franquista é o suficientemente importante e delicado como para que non me atreva agora a entrar nel que me precise un estudo máis a fondo porque a mí non me gusta, é sempre como iso que me ensinaron como na miña formación académica, apoiarme no traballo que hai sempre, coñecer e ver os traballos que hai atrás, pero facer un traballo propio, non facer cousas de segunda man, porque as cousas de segunda man non teñen realmente valor, non achegan moito, non? Entón eu quería facer traballo de primeira man sobre o franquismo e deixei iso aí pendente. E realmente tamén o que me estaba empezando a proer bastante era a emerxencia de discursos negacionistas que daquela eran bastante, pero agora son ainda moito máis fortes e que se comeza a difundir a idea, se non mirade, non sei, calquera artigo que publiquei no xornal, Antonte mesmo, na Voz de Galicia, leer os comentarios, os 50 e pico comentarios que veñen debaixo, xa vos decatades a extensión que está tendo o discurso negacionista, que é un discurso que, primeiro, o galego non foi perseguido polo franquismo, e isto, porque non hai ninguna lei que prohibise o galego, isto é falso, isto é mentira, é dicir, non hai unha lei que prohibise o galego, hai un montón de leis que puxeron limitacións e prohibicións ao franquismo, xa desde a propia guerra, desde normativas desde a propia guerra en que os nomes de persoa no registro civil en linguas diferentes ao castelán tiñan un prazo de 60 días para poñelos en castelán. E se a persoa interesada ou os seus pais ou nais non ían a rectificálos, os funcionarios estaban autorizados para facelo de oficio. Isto é unhas perlas xa dos primeiros tempos. Pero non moito máis tarde,
legislación que prohibía poñer nomes en galego, bueno, en linguas diferentes ao castelán, en locais públicos, en barcos, que prohibía a radiodifusión en linguas diferentes ao castelán, ao cine, ao teatro en linguas diferentes ao castelán, que prohibía o uso de dialectos, mesmo, nestes ámbitos, o sea, non existía unha lei, existía unha panoplia enorme de leis e de normativas que sí que o galego estivo prohibido legalmente, moitísimas cousas estiveron prohibidas legalmente durante o franquismo. Pero non sei isto, porque en realidade é verdade que isto quizáis non é o máis importante. Entón, a segunda parte, primeiro é, o galego nunca se prohibiu o galego, non houve ninguna lei que prohibiu o galego. E a segunda parte, bueno, o franquismo non estivo tan mal, claro. O problema desta negación do pasado é que falta a verdade, e un dos grandes problemas que temos no noso tempo, claro, o descaro con que se falta a verdade, pero o problema é que isto non é negar o pasado, isto obviamente é negar o futuro. O que nos están negando é o futuro, que nos están negando, o que nos están preparando é para que empecemos a facer, a enredar con estas cousas, e, bueno, está tan mal, non está prohibido, empezan a limitar o galego, e acabamos en que tampouco estaba tan mal no franquismo, podemos volver a unha situación parecida, que, en fin, tampouco pasa nada. ¿No? Isto era o que a mí realmente me estaba empezando a chamar a atención para a ausencia de escribir unha cousa deste tipo. Eu escollín parar no 75, xa antes o explicou Lourenzo, porque explico tamén no libro. Eu, para min, hai moitas razóns de tipo histórico, obviamente, non? A morte do ditador, e logo o período seguinte hai franquismo, pero non é o franquismo, non? Pero, sobre todo, tamén, porque desde o meu punto de vista, é que eu, no ano 75, eu teño 16 anos, eu sou militante das Xuventudes Comunistas, e eu teño xa memoria, do que xa teño memoria. Non podo escribir o que pasou despois sin que estea a miña memoria en xogo. Antes do 75, eu, claro, recordo cousas, evidentemente, recordo cousas xa desde a escola, en muros, non recordas, pero non teño, non era a conciencia, evidentemente, que podo ter xa unha persoa adolescente ou unha persoa adulta en que vive as cousas de outra maneira. Por tanto, si algún día escribo do 75 agora, que me pide algunha xente, pois terei que escribilo, non sei, de outra maneira, terei que pensalo como teño que abordar, porque como fago, como meto a memoria personal niso, non a meto, e se a meto, como podo facer. Eu aquí o que quixen foi escribir historia, realmente quixen escribir historia, e por sorte, pois temos agora, digamos, un acceso a unha documentación que en siquera cando fixen no 99 a Historia Social da Lingua Galega non existía. Penso que hai fontes, por exemplo, valiosísimas, como son as correspondencias. Por sorte, publicáronse moitas correspondencias, e claro, cando estamos indagando nun tempo en que, digamos, o foco da política lingüística era prohibir o galego no espazo público, tamén teño que explicar isto. É que non prohibían a xente falar galego, claro que non prohibían a xente falar galego na súa casa, porque iso non era política. A política era borrar o galego do espazo público. Os espazos, o galego fora gañando lentamente de presenza no espazo público, na esfera pública, que diría Habermas, nos anos, décadas anteriores, o 36, tratábase de eliminar o galego do espazo público. E iso tiña unhas consecuencias absolutamente demoledoras, está claro, para o futuro da lingua. E o réxime, de alguma maneira, sabía e intuíao. Quizás non era a súa grande preocupación, pero sí, e esta foi a batalla da resistencia. Tamén falo no subtítulo do libro da resistencia, porque realmente quen resistiu sabía perfectamente que aí estaba o campo de batalla, non estaba en falar galego con quen sempre falaches na túa casa. Estaba en facelo públicamente. Conto aí no libro, por exemplo, cando xa he pasado os tempos peores, os 40, os 50, como estaban públicamente identificados o pequeno círculo galeguista que empezou a callar en Santiago nos anos 50, porque eran unha serie de señores, que efectivamente eran señores algúns de puro e copa de coñá, que estaban aí na terraza nun café falando en galego en público. Non era en público como é agora, pero, bueno, era visible, eran visibles, ¿no? O sea, era un espazo
semipúblico. Y esto a él xa os caracterizaba absolutamente. É dicir, por tanto, entendeuse moi ben, a política oficial estaba moi ben pensada neste sentido, de non algo que sería inviable, absurdo, pretender utilizar o uso privado da lingua doméstico, pero sí dirigir claramente o foco da represión cara a súa presenza pública, e isto foi o grande batalla que tiveron que facerse primeiro nos 50, basicamente Galaxia, de darlle unha presenza na letra impresa, a través do libro, a través da publicación. Intentaron coa revista, pero non lle saíu, porque o réxime non permitiu que Grial conseguise dunha maneira regular. E logo nos 60, o paso adiante que supuxo as asociacións culturais, a rede de asociacións culturais, que sí que supuxeron un salto adiante extraordinario, porque foi o que permitiu que comezase a existir actos como este que estamos tendo agora aquí. Un libro conto, por exemplo, e onte mesmo Ramón Lorenzo, cando me chamou, pareceme que non podía vir, contábame algo do que fala no libro, que é a primeira vez que se fala en público en galego en Santiago, nos anos 50, que é nun homenaxe, un chamado homenaxe á poesía gallega, un ciclo que se chamaba así, fixáramos o que era tempo en aquel momento, un ciclo de conferencias de homenaxe á poesía gallega. Ramón Otero Pedrallo, que era quen inauguraba o ciclo, non puido estar e mandou dous textos para abrir o ciclo, un en castelán e outro en galego, e o que se leu no acto foi o texto en castelán, e o que se publicou despois en la noche foi o texto en castelán. Pero logo no ciclo houve quen se atreveu a dar a conferencia en galego. Conta Franco Grande que estaba no público sentado en la primeira fila, el con Río Barxa, e o orador, Uxío Boneira era, comeza: "Miñas donas, meus señores", e conta Franco Grande, "recorrenos un corpo, o corpo recorrénolo un estranecemento, encollémonos no asento porque non sabíamos que ia pasar despois". Isto, creo que a escena nos sitúa no que era falar públicamente en galego no ano 57. Claro, logo nos 60 foi distinto. Nos 60 as asociacións culturais crearon esas redes de activistas e crearon tamén as redes de personaxes que comezaron a ser coñecidos públicamente, porque iban dar unha conferencia aquí, que iban dar unha conferencia lá, empezaron a crear referentes públicos que podían ser, bueno, nas asociacións anteriores, evidentemente Otero Pedrallo era un dos clásicos, por suposto, pero Xa Piñeiro nas asociacións seguintes, ou sobre todo nas máis propias, na propia xeración de persoas que estaban traballando, militando nas asociacións culturais. Temos aquí tamén a Salvador, temos a Antón Santamarina, que empezaron co galo aquí en Santiago, pois eran persoas como, dixemos, tipo Beiras, por exemplo, que empezou a circular moito, dando conferencias en galego aquí e alá, e ademais rompendo temas, que era outra das cousas que comentaba antes Marilá, porque tamén se ve aquí como o galego na poesía pois era tolerable, e ás veces nin eso, porque la región eran tan así, tan brutos, que a Dora Vázquez lle devolveron uns poemas porque estaban en galego. Pero, en fin, isto era un pouco xa especial, ¿no? Realmente a poesía sí que se admitía en galego, pero xa a narrativa, xa sabedes, o primeiro libro de narrativa de nos 50, Carballo Calero, xa, por exemplo, a Esmorga non conseguiu sair, non conseguiu o pase da censura, e fixaremos os absurdos do momento. A Esmorga non pasa a censura, por tanto, Rocamor publica en Buenos Aires traducen ya o castelán, Losada, saca edición en castelán, en España permiten a importación de La Parranda en castellano, pero non permiten que se publique a Esmorga en galego. E desde logo moito menos o que sería o cultivo do galego na prosa de xornal, na columna, na prosa didáctica, en todos os ámbitos, diríamos, de coñecemento, que ten, bueno, unha expansión moi considerable nos 60, sobre todo nos comezos dos 70, cando, por exemplo, xa a Facultade de Económicas en Santiago comeza a aparecer un ensaio de economía de tema galego, ou de demografía, ou de antropología, outro tipo de cuestións. Entón,
Está, a ver, eu creo que a estrategia da resistencia consistiu desde o comezo en ver, en principio, onde colocaba o desafío, o réxime, que era neso, na presenza pública da lingua, que lle daba un prestixio e que permitía o seu cultivo e que a rehabilitaba diante dos seus propios falantes. E era, por outra parte, os resistentes eran moi poucos. Os e as resistentes eran moi pouca xente, en realidad. Aí, en principio, era unha coalición de lectores, efectivamente. Eran esas suscriptoras e suscriptores que recibían todo o que publicaba Galaxia na súa casa. 500 persoas máis. Porque as librerías nin siquiera se atrevían a expoñer os libros en galego nos escaparates nin nos andeis. Había que preguntar por eles, porque non nos expoñían. Entón, había moi poucas forzas, moi poucos recursos contra un enemigo omnipotente casi, e que non xogaba sin regras, porque podía tomar calquera decisión en calquera momento e era permitida. Suspender un acto público, suspender unha publicación, meter unha multa. Fraga no 67 era ministro de información, metei un puro a La Voz de Galicia de 125.000 euros, porque La Voz de Galicia si contáramos por pesos, que era como se contaba, de 20.000 pesos, porque La Voz de Galicia publica un artigo de Afonso Álvarez Gándara recriminando a xerarquía galega que non usen o galego na liturxia, un artigo que fora recibe un premio, depois do premio de xornalismo, é reproducido no xornal, con un comentario moi eloxioso, e, bomba, toma multa. Estamos falando do ano 67. Ou como pasou con Voces Ceibes, incluso máis tarde, agora que falaba moi ben atinadamente aquí Lourezo tamén do aperturismo, non? O aperturismo era daquela maneira. Voces Ceibes foi contemplado como unha estrategia moi exitosa, moi perigosa, porque era pop, como decía aquí ahora Lourezo, estaba conseguindo moita acollida entre a mocidade, porque era que le gustaba a música, a canción protesta, estaba sendo demasiado popular. Entón, bomba, a Voces Ceibes nos cortaron nada, prohibirlle cancións, prohibirlle recitais, multas constantes, censura absoluta, vigilancia da policía. Voces Ceibes chegou un momento en que contan eles mesmos que non podían seguir. Era imposible seguir con aquel absoluto machaque que estaban tendo de arriba. Entón, claro, había, digamos, foron estrategias de, eu que chamo de que cando falamos de glotopolítica, foron estrategias de política lingüística de abaixo arriba, foron estrategias de política lingüística de resistencia. Que foron, bueno, eu creo que históricamente podemos decir que foron moi eficaces, porque, comentabades vos antes, comento yo aos meus estudantes ás veces, que se non houvese esa resistencia, este acto non tería lugar. Quizáis eu podría estar presentando un libro de arqueología histórica de cuando existía el gallego, ¿no? Los últimos años de vida del gallego, ¿no? Vos podría de ser xente interesada por esa arqueología histórica, que pena, gallego ya no hay, lo había. E, desde logo, sería un acto en castelán, con un libro en castelán, e con que todos nos falando en perfecto castellano. E iso, hoxe, non é así, porque houve unha resistencia. Claro, a outra parte do asunto é que se o tío coloca esa batalla nesto, na esfera pública, no cultivo da lingua, etc., etc., logo está a outra batalla, a batalla sociolingüística, que a mí facíades vos referencia. A batalla da lingua que se transmite de pais e nais a fillos e fillas, a batalla da lingua do día a día. Esa batalla sí que foi moito máis perdida, Se o vemos históricamente, durante o franquismo, prodúcese o grande crack que nos traen hoxe absolutamente contra a parede. É o crack da ruptura da transmisión interxeracional. Eso que facilita o franquismo. Hai unha previa bilingualización de certos sectores sociais, pero esa bilingualización non se traduce nunha non transmisión da lingua ata o franquismo. É o franquismo, é no franquismo cando xente galego falante que incorporara o castelán ás súas prácticas lingüísticas
Entre outras cousas, moitas veces incorporaron o castelán ás súas prácticas lingüísticas cando formaron a familia, cando fixeron a parella e, sobre todo, cando comezaron a ter fillos e fillas. Porque, que futuro lle quedaba, tiña por diante, un neno ou unha nena nacida nos anos 50, ou nacida, como cando nacín eu, nos anos 59, que non pasase polo castelán? Que futuro había por diante? Claro, as masas populares que non tiñan aspiracións de grandes progresos sociais, bueno, pues, mantivéronse no galego. Pero todo o sector aspiracional, que foi cada vez maior, de xente que comenzaba a vivir nas cidades, que xente comenzaba a mandar os fillos a estudar, etcétera, etcétera, ese sector aspiracional, obviamente, a solución que tiñan por diante é romper a transmisión da lingua. Por tanto, esa batalla era imposible de abordar nos tempos da represión e nos tempos da resistencia. Esa batalla que nos quedou a nós, e con isto acabo tamén intentando explicar o subtítulo que hai unha xente que me pregunta, da resistencia a normalización. Bueno, a resistencia enténdese ben do que estamos falando. Na normalización, que queres decir? Que ao final do franquismo galego estaba normalizado? Non, está explicado no prólogo, porque quero decir? Quero decir que durante o franquismo o horizonte era da resistencia e non podía haber outro horizonte. Era impensable outro horizonte. Pero ese horizonte de resistencia permitiu, contra os anos finais do franquismo, a primeira vez que un documento a palabra normalización lingüística é no ano 73. Ese horizonte que aparece ao final do franquismo aparece a partir das conquistas que se dan desde a resistencia. E ese é o desafío que quedou ás xeracións seguintes, é o desafío que non é hoxe o momento, que teríamos que pensar como abordamos ou como se abordou e con que resultados. Pero, en fin, hoxe o tema é máis o de que pasou antes e que foi o que permitiu que chegásemos aí. Algúnas das cousas que comentou, vou rematar, algúnas das cousas que comentou Lourenzo, sobre a politización da problemática lingüística, están contadas no meu libro anterior, na Historia Social da Lingua Galega, comentan sobre Primo de Rivera, etcétera, etcétera. Seguimos un poquinho antes, o que vemos é que os debates lingüísticos en España non comezan a politizarse ata o AZA 6 e, sobre todo, a partir da dictadura de Primo de Rivera. Efectivamente, no liberalismo español a cuestión lingüística non era unha cuestión especialmente rechamante, nin que atraese moita atención, excepto algúns intelectuais madrileños que tiñan así un pouco a teima, non? E que logo conseguiron colocar a cuestión lingüística no centro das preocupacións do nacionalismo español, e daqueles lixos veñen estas lamas, non? As que temos agora. Pero no franquismo a cuestión estaba moito máis crúa, moito máis clara, porque era un intento de nacionalización nun sentido claramente homoxeneizador, uniformista, e por unha vía claramente autoritaria. Entón, a cuestión estaba moi clara. E o problema, como vos digo, era como se podía confrontar iso desde unhas posicións absolutamente minoritarias e absolutamente a defensiva e absolutamente con pouquísimos recursos. Outra cousa que vou apuntar moi interesante, que é o que pasa ao finais do franquismo, o que Lourenzo se referiu que a idea da moda. Eu teño pendente, que iso sí que vou facer, eu teño pendente un traballo que, porque cando nos observamos a curva da evolución do galego, hai un fenómeno que chama moitísima atención, que é o que acontece nos anos 70, na década dos 70, a segunda metade da década dos 70 e durante a década dos 80, que nos vemos como a curva de caída do galego, perfectamente constante desde finais do século XIX, resulta que hai un momento en que se frea e incluso hai un rebote. Por que pasou? Eu pensaba, cando había isto, pensaba, será que esa xente que recuperou o galego, bueno, son xente de familias galegofalantes, pero que seus pais falan en castelán e que eles logo recuperan de adultos o galego porque, bueno, porque tiñan así no seu ambiente familiar,
desde sempre. Pero ainda non digo os datos con total detalle, pero o que sí se constata é que esa recuperación que se percibe do galego en ese momento, quen protagoniza esa recuperación é basicamente a mocidade urbana. Entón sí que hai un fenómeno que teríamos que entender, non só por curiosidade, bueno, que é analítica ou histórica, sino por que podemos facer agora. Como desde unha posición absolutamente minoritaria e absolutamente carente de precariedade se consegue, de alguna maneira, aparecer como socialmente un grupo innovador, atractivo, que marca tendencia, que eso é o que acontece. E eso sí que sería moi, moi interesante volver sobre isto como unha lección tamén para o futuro. O libro é moi longo e non hai que lelo adiante seguido así arreo, así e todo. Eu o que procurei foi darlle bueno, un certo carácter narrativo para que se poida ler con máis facilidade, pero aí hai un repositorio de noticias. Debería estar prohibido escribir libros de máis de 400 páxinas. Hai informacións, noticias, etc., que, bueno, para moitas cousas que poden ser. Así que, bueno, pois moitas grazas por a vos por acompañarme hoxe, tamén acompañado como estou. Quería traer, bueno, a un historiador, e quería traer a unha persoa que sabe desde fora da filosofía e tamén da historia, como é Marilar, que é a súa historia particular tamén, de persoa que ven de fora. Tamén, de alguma maneira, os tres coxeamos un pouco do mesmo pé, polo menos durante bastante tempo. Eu agradezo moitísimo que viñades aquí, agradezo ao Ateneo que organizase este acto, a Xosé Ramón Pous en particular, porque foi complexo, foi bastante complicado, a Fundación por acollernos aquí, a Galaxia, desde logo, por darme a oportunidade de escribir este libro, e a todas e todos vos por estar aquí comigo. Moitas gracias. Bueno, este é o momento das preguntas, que aquí o mantenedor do acto pediume que me encargara eu de tomar as palabras e ordenalas e non demorarnos máis alá do tempo que nos deixa. Así que, adiante. Vencha ali un... Creo que te fai un micro. Boa tarde a todos. Antes de nada, dar as grazas aos ponentes por a información vertida, da que creo que aprendemos moito na tarde de hoxe, e de seguro nos invito á reflexión. A miña pregunta vai un pouco para os tres, sobre todo para Enrique. Ti crees que o futuro da lingua galega, tendo en conta a experiencia histórica que ti analizabas e os ponentes tamén, ten futuro a nosa lingua nun proceso, evidentemente a lingua é unha institución máis nun proceso de construcción nacional, si non hai futuro para, digamos, para o nacionalismo político? É decir, é necesario que o futuro do idioma galego vaya da man dos éxitos do nacionalismo político no campo electoral, e ten éxito a lingua, terá éxito a lingua galega si ese nacionalismo non se fai máis pluralista ou representa as diversas formas de entender Galicia, tendo en conta que moitos galegos falantes hoxe non se recoñecen nacionalistas? Grazas. Carai, a pregunta é disparada con bala, non? Sí e non, ou non, casi diría o contrario, non e sí. Eu creo que non vexo moitas posibilidades de futuro para o idioma sin unha continuidade, un reforzamento e un encarrilamento, de feito, porque non neste momento está desencarrilado, un proceso de construcción democrática nacional, o sea, nacional de tipo democrático, que evidentemente pues, parecería que non vais a ver se non hai unha forza nacionalista que teña un determinado peso e unha capacidade para influir nese proceso, non sei se para dirixilo, non? Por tanto, nese sentido, non. Agora, o que acontece é que quizáis para o futuro do galego sería moito máis proveitoso
que o nacionalismo non se empeñase en apropiarse da lingua. Nese sentido, eso, aí vai o meu paradoxo de sí, pero non. O nacionalismo galego, na mesma medida en que é o primeiro interesado, supostamente, no progreso do idioma, o peor que pode facer, nese sentido, é esta tentativa constante de apropiarse do idioma, de asociálo a determinadas posicións políticas, o asociálo, quero dicir, dunha forma excluinte, obviamente, bueno, dunha forma incluinte non, claro, pero non incluso quizás o nacionalismo o mellor favor que se podría facer a si mesmo é justamente xogar o partido un pouco desa outra maneira, intentando non aparecer como unha visión demasiado exclusiva de Galicia, como unha vanguarda que realmente é a que pode resolver a cousa, sino justamente intentando dialogar ca conxunto da sociedade, en toda a pluralidade, intentando que a lingua se sea de todas. É certo que algunhas, cando digo isto, se di isto, algunhas dos principais responsables do nacionalismo din, ai, non, que o galego é do nacionalismo porque o tema nos interesa. Bueno, non é así, a cousa non é así. Non quero dicir que a culpa, entre comillas, sexa toda do nacionalismo, pero é verdade que hai unha estrategia do nacionalismo, hai esta sensación de que, de alguna maneira, o idioma é cousa do nacionalismo. O idioma non é. É cousa do nacionalismo, pero é cousa do nacionalismo, pois é cousa do país. Entón, claro que sería moi, moi útil que, a miña opinión, que se adotasen esas estrategias moito máis plurais e moito máis abertas. Non sei se vostedes engañan algo. Bueno, no. Mellor que falar de vos. Camilo. Vai che dar o micro. Brevísimamente. Simplemente dicir unha cousa evidente. O galego é unha lingua das máis faladas do mundo. Hai que actuar eso desa forma, ¿no? O galego de Galicia, evidentemente, é donde naceu. No, onde naceu en sentido estricto. E despois nació por outros motivos no mundo, ¿no? Pero hai que considerar esta cuestión como fundamental. O galego é das linguas máis faladas no mundo. E falan galego. Falan galego, depois coñemos variantes e non sei cuánto, pero falan galego. E eu creo que hai que interpretarlo, aparte da cuestión interna, hai que considerar esta cuestión externa, pero nosa. Hai mil anos que naceu galego, e ese galego que naceu hai mil anos naceu no cachiño este que ten Galicia hoxe. Pero ese cachiño, por así decirlo, o sitio que vai desde o galego actual, un poquinho máis, e dai naceu todo o demais, non? E despois hai que falar de todo o demais, pero está aí considerado, o galego non é a lingua pouco falada, é das máis faladas no mundo. E claro, eu estou cansado de andar por aí por o mundo e tal, e en todo caso, tamén por onde se fala galego, e eu conto que é preciosa, non? É simplemente unha consideración para que se teñan en conta isto, hai que meter isto, non solamente en relación co Estado español e todo iso, incluso podría decir case algo que na banda galega nas partes de Portugal incluso e baixando por allá abaixo, pois hai moita xente que fala galego tamén aí, hai moito aí mismo, e aí mismo significa o mellor a mitad da expansión do Estado español. Pero, o sea, que creo que hai que facer isto, e por demais, absolutamente de acordo con todo o que dixo Enrique, que eu admiro por lo que traballa, pero hai que facer todo iso sin pesimismo. E é unha cosa evidente, está aí, está esperando por nós. Eu cando por aí por o mundo e falo galego en todo este sitio, estou falando galego que estaba aquí, non falo de outra cosa. Estaba no Parlamento Europeo
y durante bastantes años, para ver galés, sin mal. Levantarme, decía extrema de sobre y para hablar, ¿eh? Entonces hay que ver qué se fai, bueno, no quiero interpretar más que esto, ¿no? Pero para mí o galego é unha cosa positiva e, digamos, está aí esperando por nós tamén, ¿eh? ¿Me entendes? No hay que tener ninguna culpa porque no es así, claro está. Pero hay que ver o galego en positivo de esta forma. Más ainda, si no me equivoco, un 50% de la población galega fala galego ahora. Y otro 50% hay un problema. Pero a gente que faló siempre galego, a pesar de todo, muchísima gente fala galego. Fala galego sin más. Porque sí, ¿no? Eu, o sea, es un elemento optimista, pero eso está. Moitas grazas, Camilo. Amiga, recórdame cando echou estas cousas, recórdame moitísimo o que lle escoitaba decir a Ramón Piñeiro. Non do galego no mundo, que en fin, eso é unha cuestión que agora mesmo non estamos falando, pero no de que mira de que agora, por exemplo, Piñeiro decía, na República. Na República damos media dúzia, que ninguén nos facía caso. Se agora hai moita máis xente nova que está involucrada nas cousas, está vendo máis libros galegos que nunca. Ese optimismo que eu coincido contigo, que temos que ser capaces de ter esa perspectiva optimista, recórdame curiosamente bastante a oír as cousas moi parecidas a Jorge Piñeiro. Eu como me quedo antes quería decir unha cousa e non sei se hai unhas palabras, pero enseguida son breve. En relación con isto que decía Camilo, enlazando co que se preguntaba antes, non? E con esta cuestión da moda, que o propio Enrique ahora explicaba como aí rebotaba a curva, non? A ver, a cuestión precisamente como dixo el, isto de o galego marcaba tendencia, que é algo que calquera xente non va entender hoxe. Claro, pois aí está o conto, é que o galego daquela marcaba tendencia. Entón, e o marcaba dun xeito pop, digamos. A pregunta sería, o nacionalismo galego daquela axudaba a isto? Sí, pero non só. A pregunta miña sería, axudaba máis o nacionalismo político ou a rebelión juvenil que tocou vivir? Eu creo que esa pregunta que hai que facer, porque uns eran nacionalistas e outros non. E efectivamente había, que ocurre? Que hai un relato nun sentido que parece que todo protagonizan aqueles que, e non é exactamente así. Porque se seguimos mantendo ese relato, entón non vamos a entender nada do que nos interesa para o futuro. E aí estou de acordo con você. Sobre todo porque, a ver, tamén no nacionalismo galego, e isto, en fin, dito aquí con tantos filólogos que me ven e están na mesa, pero creo que un dos problemas do nacionalismo galego é que houve sempre demasiados filólogos e poucos economistas, mandando na lógica. E por que digo isto? Porque o que acaba de decir Camilo ten unha explicación desde o punto de vista de marcar tendencia moi fácil de aplicar aquí. E é, por que Galicia é a economía máis exportadora de todo o Estado español neste momento? E en que se basa esa capacidade de exportación na relación con Portugal? E vos creedes que hai algún que vaya a Portugal desde Galicia falando castelano? Pode que haxa algún friki. Pero a maioria de xente que vai a comerciar, como foi sempre, desde o punto de vista empresarial, faino así. E hai muitísima xente, por certo, é unha recomendación que lle fago aos meus fillos e ao meu fillo e ás miñas fillas, que tamén comprobei, en fin, polo mundo adiante, calquera galego ou calquera galega que é capaz de poner no seu currículum que entende portugués, ademais do inglés, que xa entende todo o mundo, e castelán, ten tres chaves que o colocan no mundo. E eso sí que marca tendencia. E iso, en fin, creo que estou intentando traducir tamén algo ao que se refería Camilo neste caso, con seu proverbial optimismo, que se parece tamén ao de Quique. Cada vez se parece bueno, ao meu. Non sei se tens... Sí, va. Hai perdón. Hai máis palabras. Sí, tú tens. No. Hai palabras no público, sí. Sí, pois pues, a ver. Sí que hai ali. Bueno, se termina, bueno. Bueno, eu teria varias cuestións, pero bueno, vou simplificar. A última referencia que falou Lourenzo sobre... Mira, quita millón a máscara para...
A primeira é unha referencia precisamente a algo que dixe a Chistí sobre o tema do uso do galego en Portugal. Eu recomendo que cando se vaya a Portugal e se queira falar galego, vaya un con certa tranquilidade respecto da recepción que haxa sobre o uso dese galego polos portugueses. Porque moitas veces a cara que poñen non é precisamente moi benévola. A min por dúas veces confundirme con brasileiro. Falando portugués, o portugués meu dixeronme preguntarme se era brasileiro. Para eso é unha pequena anécdota. A cuestión máis, para mí máis importante, o tema do nacionalismo e a patrimonialización do galego. Vamos a ver, evidentemente, sí, non hai unha sigla, non pode patrimonializar un idioma, ni moito menos o uso del, ni o seu con ese paternalismo. Pero eu pregunto, é mellor que exista ese paternalismo ou que non exista nada? Esa cuestión. E segundo, o problema é que, dende o meu punto de vista, se non houbera ese paternalismo por un partido determinado ou partidos poucos, a cuestión sería se os outros partidos que non participan desa teoría, de alguma maneira, se sentirías implicados. Porque a cuestión paralela a todo isto sería preguntar, na vosa opinión, se nas institucións galegas da nosa comunidade, neste momento, de alguma maneira, están traballando a prol do galego. É dicir, eu, francamente, teño bastantes resquemores con institucións, por exemplo, como o Consello da Cultura Galega e algúns outros que, desde o meu punto de vista, o seu traballo a prol do galego pois é moi limitado. Non quero facer alusións personais a ninguén, pero, bueno, síntome, digamos, cuadreito como galego para facer este tipo de críticas. Como galego falante, como amante de miña terra, e, en principio, pois tamén un pouco humildemente coñecedor da historia de Galicia. Nada máis. Moitas grazas. A ver, aquí é un arreio outra prova. No, pero agora é que temos un fío aquí. A ver, aquí hai... Esta cuestión que puxo antes Lourenzo sobre a mesa de a popularización entre elites, un pouco paradoxo, entre a mocidade, vai. Do galego nos finais dos anos 60, nos comezos dos 70, foi por nacionalismo ou foi por rebeldía? Bueno, é interesante, porque ese debate xa houve daquela. Se te fixas, está aí, por exemplo, Alonso Montero, claro, que non era nacionalista e que defendía a lingua desde posicións non nacionalistas, pois xa el mesmo decía, por exemplo, o fenómeno Voces Teives non é tanto un fenómeno de reivindicación nacional como un fenómeno de, ele pensaba máis ben de rebeldía, bueno, de rebeldía ele daba un contido máis de político, marxista, bueno, facía a súa propia lectura. Eu recollo unha serie de testemunhos mesmo de xente que participou en Voces Teives que falan disso. A mi parte é moi interesante a resposta que dá Guillermo Rojo, que foi, era un dos, verdad, que estaba ben, porque Guillermo Rojo di primeiro, ele foi, participou, non, en Voces Teives, dixo primeiro, para nós era facer algo novo e algo distinto antes que ninguna outra cousa. E segundo, evidentemente, na opción polo galego era unha solidariedade pois co povo, e porque víamos que era unha lingua marxinada, e unha xente que era galego falantes que estaban socialmente marxinados, tal e cual, había pois ese impulso da mocidade de solidarizarse con esa xente. Pero decía, para nós, sobre todo, tratábase de facer unha cousa nova, distinta e que molestase. Como corresponde nesa idade, non? Logo, en fin, a cuestión da patrimonialización do nacionalismo, pois é que aí habría que falar tamén da cuestión da patrimonialización da historia, porque eu, entre as reaccións que estou detectando, no, sobre este libro, en xeral, vamos, a acollida francamente boa, tan boa que a primeira edición xa se esgotou, pero bueno, aparte de que se venda máis ou menos o que me chega a min, non? Directamente ou a través das redes sociais, etc., aparte de ser negacionistas que están ouveando, non sei, aí no curruncho, pero bueno, eso xa se sabe. Pero hai incomodidade, diría eu, por parte do nacionalismo con este libro. Hai incomodidade, se vos vedes, a priori,
este sería un libro, eu que son suscriptor nos diarios, ¿no? Pois penso que é unha obra que sin dúbida interesaría os lectores de nos diarios, pero hai un discreto silencio sobre ela en nos diarios. Non o interpreto, ollo, non o interpreto como unha belixerancia, nin como unha censura, nin moito nada polo estilo, cuidadiño. Pero sí que o interpreto como unha incomodidade. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué esta incomodidad? ¿Por qué no se escribió antes esta historia? Porque en esta historia, ese nacionalismo, lo que se reivindica, o nacionalismo grosso, el nacionalismo actual, pinta muy poco. Pinta muy poco. Y justamente, en buena parte, quien protagoniza esta historia es un sector del galeguismo, chamémoslo amplio, que hoy está muy demonizado por el nacionalismo. Decía antes Marilar, o dos traidores e tal e cual. Esa extraña teima que eu creo que non existe nun sitio mínimamente normal do mundo, é dicir, quen foron presos políticos por actividade política galeguista neste país nos anos 40? Cantos había? Quen eran? Como se chamaban? Pois Ramón Piñeiro, por exemplo, Cesáreo Saco. É comprensible que un movimento político renuncie de unha maneira tan absolutamente incomprensible a súa historia. Isto a mí é unha cousa que me sorprende moitísimo. Entón, claro, como neste período non hai outra cousa, porque que non hai, iso é a verdade, ou hai moi pouco de outra cousa, claro, afrontar este período significaría afrontar unha historia dun movimento nacionalista que está contada, bueno, vou dicir, daquela maneira, e con isto non digo. Sí, levo un pedazo porque quería falar da cuestión esta que a mí pareceme interesantísimo, o do repunte, vou chamar así, do galego nun momento dado, porque eu volvo a decir que eu son optimista, son da xente que veo o vaso medio cheo. Mira que nestes días a verdade que é difícil, mas eu sí que creo, ben, estaba intentando escribir unha cousa porque hai 20 días ou así hubo un artigo en Infolibre, que supostamente é unha revista de esquerda e tal, que aproveitando unha entrevista que lle facían a Víctor Freixanes, que é unha persoa extraordinariamente optimista, pois o xornalista que é galego, non vou dicir o nome, pero é fácil, podes buscarlo en internet, facía unha entradiña na que decía, empezaba dicindo, Galicia é un país en ruínas. Entón, eu lín isto, naturalmente, pois alporiceime, escribínlles e tal, dixenlles que ia escribir algo, mas por unha serie de intequinencias, como dín en toda, que se meteron polo medio, entre outras, tiven que ler un pequeno volumen de 700 páxinas, pois non dei dado, pero é que a min toda esta historia do país en ruínas, da néboa, e de tal, cada vez que leo o da néboa é que, de verdade, o sea, é que me alporizome. Entón, eu creo, non? E estaba xuntando notas para escribir, e unha das cousas que ia dicir é justamente o que comentou hai un momento Tito, que é Galicia, o sea, é a comunidade que máis exporta neste momento. E se exporta é precisamente pola rexión Galicia-Portugal, por suposto que aí o da lingua e tal, que nos comprendamos, pois ten algo que ver, mas outras cousas tamén. Entón, e outras cousas, cando eu falaba antes desa conciencia, pois, por exemplo, é un fenómeno que é recente, pero o das tanxugueiras, toda a xente que se movilizou, que votou as tanxugueiras, que estaba asañada, o sea, por todas esas trapucerías, esa xente son nacionalistas, se vota nacionalista, non, pero esa xente xente o galego, a cultura galega, o que é a música de raíz popular. E entón eu creo que iso pode ser semellante ao que estaba ocorrendo en ese momento con voces cegues e tal, e que algo, pois eu creo que poderíamos aproveitar. E o do galego en Portugal daría para outra conversa, da que non temos tempo, pero é certo, porque eu estive moitísimas veces en Portugal por cuestións profesionais, e moitas máis no Brasil, como 12
ou 13 viaxes fixen. No Brasil, cando tiña un relatorio e colocaba ao principio un mapa, decía, isto é Galicia e aquí, ides ver, eu intentaba falar portugués e as diapositivas, PowerPoint en portugués, pero isto é o que falamos, e todo o mundo estaba feliz, e viñan despois a falarme, non do pensamento crítico, que era o que estaba falando, sino, ah, que contenta estou de que há un sitio onde falan vocês tal como portugués. En Portugal, o que me chegaron a decir é que xa vexo que o que falas pois é un español un pouco distinto. E eu, oye, non, si queres falas español. Entón, é verdade que a actitude en Brasil é moi positiva. Volvo a decir que na miña experiencia de ámbito académico e en Portugal, a ver, hai de todo, eu teño amizades literarias e tal en Portugal, pero custa traballo porque hai moito españolismo, non? Eu creo, e entón hai moita xente que nos chegamos e falamos galego, incluso portugués, eu falo algo de portugués e entón eles contestan español, ¿eh? Entón, pois, é outro tema, ¿eh? Pero... que se fala o galego. Non se pode decir que non no é así. No Parlamento galego, todo o mundo fala galego. Quero dicir que non... Bueno, perdón, interpreté mala cousa. Quero dicir que claro que... Perdón. Bueno, outra cousa máis. E perdonar, claro, tanto como non tengo que falar, Estando en Brasil unha vez, necesitaba ir a un sitio do hotel onde estaba, collí un taxi e o señor que o rapaz que me acollou dixo, e logo você de que parte de Brasil é? E está, falaba en galego. Eu teño unha rapaza que traballa na miña casa e todo isto, e eu é daí de Éxaro. O galego que fala é impresionante. Impresionante. Unha autenticidade, e son galegos, son xente aquí, tal, non falaba o galego que falamos nós, máis ou menos, porque todos estamos un pouco tocados no galego que falamos, non no que decimos, sino na forma que decimos, non? Pero fala, hai xente da aldea, por decir unha palabra, da aldea, fala en galego impresionante, e está aí toda. Entonces hai que... Quero decir con esto, bueno, e o bloque non, yo que non falei de dito, o bloque non, no podemos decir que o bloque é un obstáculo para isto, o bloque non facen de casi nada máis. Entonces, creo que hai que ver esto de esa forma, y por fortuna aquí, porque foi aquí, antes de saber que existía América e todo isto, aquí, é onde se falaba o galego. E incluso chamarlle portugués ao galego é unha cousa recentísima, é de onte, é do século pasado. Antes non se... Pero, Camilo, pero ninguén te discute isto, estamos nisto. Pero hai que decir así, en Portugal empezaba, falábase portugués, é unha cousa de onte, e antes de era o galego, nada máis. Muy bien. Pero todo eso son elementos nosos, o sea, son elementos de todos, pero tamén nosos. Bueno, Camilo, vou ter que facer como umbral. Veño a falar do meu libro. Creo que non diría máis preguntas ou non. Moitas gracias. Vai que non te falta tempo, Máis preguntas? Pois si non vamos fechando. Que querías falar, non? Digo, porque temos que fechar para media, entón podemos deixarlo así, vale? Gracias.